En Flor Agroecoloxía nace no 2019 da man de Jorge Molina Somoza, que tras unha larga traxectoria como asesor no sector da agricultura ornamental, coñecedor das prácticas e obxectivos da agricultura moderna e dende a súa profunda conciencia ecolóxica, decide dar un xiro e emprender un proxecto de horta baseado nos principios fundamentais da agroecoloxía. En Flor elabora produtos de primor, cunha horticultura orientada á restauración e á hostalería, como follas e brotes tenros, flores comestibles, ervas aromáticas e silvestres, así como verduras e hortalizas diferenciadas, destacando sobre todo os microbrotes. Estos microbrotes de vexetais e hortalizas en fase de xerminación temperá proporcionan unhas características de sabor concentrado e propiedades culinarias moi potentes, ademais de formas, texturas e cores divertidos e orixinais. Ofrecen, ademais, produtos frescos e diferenciados de tempada, fomentando o consumo de produción local no circuito corto, sen intermediarios, e colabora directamente con restaurantes locais, dando un valor engadido e diferencial e promovendo o desenvolvemento rural e unha agricultura sostible desde o corazón da Reserva de Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo.